We all have little hysteria in our little worlds. É curioso o que a memoria pode chegar a reter e o que non. O que para outros pasa desapercibido por ser insignificante, eu podo ter presente como un tesouro atopado por azar. Lembro que o meu avó contaba que moito antes de que el nacese, a xente común uníase sen ser escollida. Lembro que me parecía tan pouco correcto que me ría a gargalladas cando el non me vía. Tratábase dun ano presidencial, pero non peor que outros anos presidenciais. Recordo que pensei nos momentos nos que se podía percorrer o país a través de vías para darse a coñecer entre posibles votantes e no que avanzamos. Agora que o penso, non quixen decatarme de que todas as conversas xiraban arredor da nova intelixencia artificial que nos faría a vida máis doada. Multivac. Creo que cando o escoitei, soábame a unha vacina. Unha nova vacina contra a ignorancia. O meu pai tamén dicía que as primeiras intelixencias ocupaban moito máis espazo, pero que foron diminuindo de tamaño ata chegar a precisar dun só votante. Lembro que ti, Sara, estabas encantada con todo aquilo e que a min me resultaba desconcertante a presión que tería que soportar a persoa elixida. O día no que aquel home uniformado falou en nome do presidente, todos os meus achegados me aplaudiron emocionados. Tiven que agocharme ante a avalancha repentina de fama e viralidade que se formara. Votante do ano. Da noite á mañá as miñas rutinas quedaran fulminadas. A ti non che puido parecer mellor. Estabades tan contentos que non me atrevín a discutir nada. Era perigoso. Ao principio soou sen cesar o comunicador ata que os axentes desviaron as chamadas. Prohibíronse os informadores e ninguén podía saír da casa ata o día no que Multivac nos visitase. Non souben ata tempo despois que o día da votación un pequeno grupo marchara ao longo da nosa veciñanza. Recordas que cando quixemos achegarnos á ventá, querendo escoitar uns berros, estes xa desapareceran. Pois a nosa seguridade informoume de que foran uns fanáticos desexando poder ver a Multivac en acción e que nunca volverían a interferir na miña votación. É curioso que a memoria pode chegar a reter e o que non. Agora, case o podo chegar a entender todo. Quizais só por iso me pasaba horas agochado creando maquetas daquelas sociedades sen control que xa non existen. Eu, un vulgar empregado de almacén, un home que non nacera grande nin realizara xamais acto algún de grandeza, atoparíase na extraordinaria situación
de impulsar a outros cara a ela. Perdóame, Sara. Espero que non sexa demasiado tarde. Sinto, decidín romper a norma. Quérote.